A imaxe de Deus. Os defuntos da tribu ou de grupos familiares máis reducidos que encontran o seu destino final nos dolmens e as súas mámoas correspondentes atixen certa consideración de deidade como o serán máis tarde os lares e manes romanos. Deuses domésticos de protección e bos augurios, cuxo esquecemento só pode traer nefastas consecuencias pros que permanecen vivos. Tal vez por iso non se escatiman suores para lles levantar pesados monumentos, como este dolmen de Axeitos, que o tempo nos lega con grande exactitude respecto á súa primitiva estructura, facendo bo o ideal de quen o construíu. Son, polo tanto, embrións dos futuros templos e catedrais que van utilizar a mesma pedra, coa diferencia de que o cristianismo reservará as súas sedes para os membros da Igrexa que salienten en santidade e individualizará as tumbas e os sepulcros para o resto dos mortais. Non obstante, desde entón mantense inalterable o culto aos mortos coa súa máxima expresión o Día dos Defuntos, cando se reproduce a mesma dobre dirección da homenaxe que reciben os soterrados nos dolmens. Os vivos rezan aos mortos para que os mortos aboguen polos vivos. A cultura castrexa non vai realizar grandes aportacións ao diálogo entre vivos e espíritos. Hagas o mantemento da pedra como elemento trascendente, eficaz e poderoso. Desde época moi antiga, prácticamente desde a prehistoria, a pedra tivo sempre unha significación importante polo seu valor permanente, o seu valor de dureza, pola súa durabilidade, tivo sempre unha significación, como digo, grande. Determinado tipo de pedras, moito máis, podía ser o cuarzo, que é a pedra máis dura, como podía ser determinadas formas que se dan nas pedras, determinadas coviñas, determinadas formas que adoptan a propia erosión natural, a propia pedra traballada pola erosión natural, todo isto tivo sempre unha significación. E outras pedras máis pequenas tiveron sempre un valor de protección, un valor simbólico, un valor votivo, como sería o caso das chamadas pedras do rayo, as ceraunias clásicas, que son nin máis nin menos que machados puídos, de pedra puída, de moi diversos tamaños, que aparecen, se asocian frecuentemente aos túmulos megalíticos, ás medorras e ás mámoas, pero que aparecen en moitos xacementos de época moi posterior e incluso aparecen, lóxicamente, en época recente. Esta significación que teñen determinadas pedras lle ven dada, como digo, pola súa perdurabilidade e porque desde época moi antiga nas pedras, sobre todo nas grandes pedras, nas grandes manifestacións pétreas, se encarnaban as divinidades, encarnaban as deidades. Non é que houbera, como ben sinala a Taboada Chivite, un culto ás pedras, senón que hai un culto personificado, manifestado nas pedras de determinados deuses, incluso deuses romanos, como pode ser Xúpiter ou como pode ser Marte, que levan unha adxetivación que fai referencia a determinado monte ou a determinada pedra. Todo isto ten unha perduración ao longo da cultura tradicional galega bastante grande,
O que pasa é que o que hai é que interpretala con ollos antropolóxicos e con ollos históricos que nos permita entender e ao mesmo tempo explicarnos o porqué a pedra ten esa significación e ten esa importancia, ademais como recurso práctico e funcional para o home. Os seus poboados son reproduccións labirínticas, como as aparecidas nos petroglifos. As pedras revélanos hoxe a súa organización cidadá e a súa evolución comunitaria, cuxa pegada pervive no xeito de rematar as cubertas das pallozas superviventes na alta montaña lucense. Tanto na Citania de Santa Tegra como no Castro de Viladonga hai un predominio da arquitectura funcional e son algúns restos se poden intuir finalidades religiosas, como por exemplo neste espacio comunal de Viladonga, ou unha disposición de certas pedras brancas de cuarzo nos ángulos das vivendas con obxectivos protectores. Esta aparente ausencia de símbolos provoca que máis dun investigador faga referencia ao ateísmo dos castrexos. Esta errónea afirmación explícase polo respeto reverencial que os habitantes dos castros senten polas súas divindades, o que lles impide calquera tipo de mención, tanto falada como escrita. Os nomes de Bandua, Berore, Coso, Navia ou Neit forman a lista destes descoñecidos pero existentes deuses castrexos. Deste tempo son coetáneas as chamadas Pedras do Raio, que permanecerán na cultura popular galega moitos séculos despois. No Castro de Viladonga hai fundamentalmente dous tipos de pedra, a pizarra e o cuarzo. A pizarra, o material xistoso, xisto, a pizarra, é o material máis abundante nesta comarca, pero nese material hai unhas vetas de cuarzo, de collo branco, de seixo branco, que se utiliza no xacemento, se utiliza neste asentamento, como base de muros e tamén para marcar os espacios para circular, as rúas do propio castro. É un material moi senlleiro, pola súa dureza, porque é un material moi visible, moi resistente, e que ten unha significación, polo tanto, fora do común. O castro, ademais, utiliza a pedra de forma moi diversa. Hai casas que están moi ben preparadas, con un bon traballo de pedra, mentras outras son casas máis pobres neste sentido, incluso utilizando o que se chama pedra enferma, a pizarra que se desfai, que se pulveriza e que, evidentemente, dá problemas de conservación. Outro tipo de pedras que aparecen no castro podía ser o granito, pero xa é pedra que ven do outro lado, porque non hai granito nesta zona concreta, e que se utiliza, poño por exemplo, os muiños. A cantidad enorme de muiños, tanto circulares como planos, que aparecen no castro, están, no 90% dos casos, feitos de granito, porque é un material que se adapta máis a esta función. O tipo de pedra non se traslada, en cambio, ao tipo de construcións. As construcións son moi diversas, hai nas de tipo circular, hai nas de tipo cuadrado ou rectangular, pero, sobre todo, destaca unha gran construción que non é vivenda, polo seu tamaño, polos materiais, os poucos materiais que nela saliron, sino que é seguramente un lugar de utilización comunal, de utilización social, é dicir, un sitio onde se reunía a xente do castro ou onde guardaba produtos comuns, por exemplo, pode servir de celeiro, de graneiro comunal, ou ben, efectivamente, de lugar de reunión, ben sexa con unha finalidade religiosa, ben con algunha finalidade organizativa, territorial ou de calquera outro tipo. Pero, en todo caso, como sucede noutros castros, sí que hai que remarcar a existencia desta construción, desta gran construción,
se aparta de outro tipo de construcións que hai no castro, onde, como digo, hai vivendas, talleres, almacéns, pequenas cuadras, etc. Aparece nas vetas de pizarra de toda esta comarca, de toda a zona oriental lucense, é algo moi característico e ademais de utilizarse como pedra de soporte ou como pedra na cimentación ou por seu valor simbólico, hai que ter en conta que, por exemplo, na zona do Caurel ou noutras zonas, digo, da banda oriental da provincia de Lugo, este cuarzo é o cuarzo aurífero que explotaron os romanos hai 2000 anos e que está na veta da pizarra. Este propio cuarzo tamén se atopa na cova, nunha galería que hai na entrada deste castro de Viladonga, onde está o chamado musgo luminoso, e onde tamén se aprecian perfectamente eses grandes collos brancos que incluso brillan, a máis mínima luz brillan pola súa consistencia, pola súa característica xeolóxica. Esta importancia do seixo branco non se dá exclusivamente na Terra Chá, pero sí se dá en outras zonas de Galicia, incluso figura ou se traslada aos topónimos e aos microtopónimos, é dicir, os nomes de pequenos lugares e incluso de pequenas leiras. Aquí cerca hai unha finca que lle chaman Pedras Albas. As Pedras Albas non son máis que as pedras de cuarzo branco que agroman, que asoman entre o solo natural. É, polo tanto, unha pedra moi significativa no contexto xeolóxico e cultural tamén de Galicia e da provincia de Lugo. Os deuses oficiais eran naquel momento os de Roma. A súa penetración na Galaecia romanizada non parece ter excluído anteriores crenzas, que desde unha perspectiva moderna serían cualificadas de supersticiosas, e que, a bo seguro, tamén foron desbotadas polo culto e politeísta invasor. O carón dos manes e lares personificados nas laudas funerarias co nome do defunto encóntranse pegadas de Xúpiter, Diana, Apolo e o bicéfalo Xano, presente aínda hoxe no templo de Santa María de Augasantas de Ferreira de Pantón. En recentes escavacións arqueolóxicas na capital lucense, apareceu un curioso mosaico que representa os amores de Pesifae e o touro de Minos. Pesifae, esposa do rei Minos, solicita de Dédalo un disfraz de vaca para conseguir que baixo ese aspecto o touro lle faga o amor. Desta unión nacerá o Minotauro, que máis tarde será recluído no labirinto como castigo ao pecado de zoofilia cometido por súa nai. Cabe pensar que na elección do tema do mosaico pesase as características da terra que naquel momento ocupa Roma. Sen embargo, toda a mitoloxía romana, a corte do Olimpo e as influencias asiáticas ou exipcias que chegaron ata Fisterra van desaparecer paulatinamente a través dun proceso dilatado no tempo. Ou, por ser máis exactos, vai desaparecer a súa iconografía, porque a maioría das súas potencias, proteccións ou beneficios van ser protagonizados pola cohorte de virxes e santos que traerá consigo a nova fe. Aínda que se fala da cristianización, referíndose aos primeiros séculos da nova era, os seus límites temporais prolongaránse ata os nosos días, porque ao momento actual chega tamén o xeito e as maneiras de entender as relacións co alén do pobo galego, non sempre en concordancia coa ortodoxia vaticana. A negativa inicial a empregar símbolos e imaxes contrasta cos resultados finais, pois aquela sinxeleza d'homes vós, que somente se debían preocupar da súa pobreza para atinxir o paraíso, desenvolveu unha abondosa imaxinería. A iconografía cristiá está presidida polas representacións das tres persoas divinas: o Pai, a figura menos repetida; o Fillo, ben na súa calidade humana como Xesucristo, ben como triunfante no Pantocrátor; e o Espírito Santo. Nesta primeira liña habería que engadir a cruz, símbolo xeral da fe cristiá. A paixón do Deus feito home dá orixe a todas as escenas do Vía Crucis e a centos de miles de esculturas, pinturas e debuxos realizados ao longo dos seus 20 séculos de existencia.
A iconografía mariana está representada por unha morea de virxes das máis variadas advocacións. No seguinte plano, ven o tetramorfo dos 4 evanxelistas, os apóstolos e os santos maiores, dos que en Galicia sobresae a figura de Santiago. Seguen a continuación milleiros de santos, santas, beatos, as súas reliquias e os seus obxetos. Unha breve mostra deles podémola atopar na capela das reliquias da Catedral de Tui. As influenzas populares, o contaxio de outras relixións, as crenzas e as lendas engadiron a esta lista de imaxes un sinfín de personaxes que resultan de difícil catalogación. Ás veces hai que imaxinar os produtos dos propios canteiros que deixaron as súas sinaturas na pedra, como un elemento máis neste abigarrado mundo de simbolismos. Nel, tanto caben figuras mitolóxicas de paxaros con cabeza humana e monstros das profundidades que devoran homes, como indecentes mulleres que amosan descaradas o seu pube. Tamén atopamos amoreas, priápicos e mentais que erguen desafiantes o seu sexo, case sempre en canecillos e capiteis, dentro e fora das igrexas. Animais ameazantes, demonciños, espíritus saídos das covas, gárgolas fantásticas que semellan rexeitar aos visitantes, e toda unha fauna que hoxe habita nos cómics e nas historias de ciencia ficción.